As instalacións do Barbanza Golf de Boiro en Moimenta acollían esta pasada fin de semana, nas xornadas do sábado e domingo, o Campeonato de España de Dobres de Pichampat. No torneo tomaron parte un total de 60 parellas, chegadas dende diferentes clubs de todo o ámbito nacional. A vitoria final foi para a parella formada por Carlos Abril e José Luis Ventura. Terminaron con 193 golpes no seu haber. Os valencians impuxeronse a David Abadía e Jesús Casajús, que acabaron en segundo lugar a tan só dous golpes de diferenza, grazas á xornada de onte domingo que se disputou baixo a modalidade de Copa Canadá. En terceiro lugar, no podio a parella local do Barbanza Golf, integrada por Simón Varela e Miguel Ángel Vázquez, cun total de 203 golpes.